Boas tardes. Moitas gracias a todos vostedes por estar aquí, por responder a invitación da Universidade da Coruña. Unha invitación para pasar un tempo de lembranza de circunstancias que permitiron que existise a Galicia que hoxe coñecemos, con todos os seus defeitos e as súas virtudes. Un tempo de memoria activa, un tempo de gratitude e de recoñecemento. A maior parte da xente vive. Hai xente que construe a súa propia vida, que fai da súa vida un proxecto, unha posibilidade para avanzar, unha experiencia froito da vontade propia na medida en que o permiten as circunstancias. Para que alguén poda intervir no curso real da súa vida, ten que ter vontade consciente e ser capaz de explorar todas as súas capacidades. Marcarse o obxectivo de desenrolarse, sendo útil e aportando algo á comunidade, aínda que iso afecte o propio interés persoal, é unha proba de xenerosidade inmensa. Aí existe tamén o que chamamos compromiso. Para vivir a propia vida hai ademais que ser valente, facerlle frente ao medo. O medo é o gran protagonista de todas as vidas. Un pode plantarlle cara, dominalo, convivir con el, pero non deixar que o rinda. Pode darlle a razón, plegarse, acomodarse en porto seguro, aínda que o mundo sufra, se convulsione, se esclerotice ou se rompa en 1000 pedazos ao seu arredor. A Universidade da Coruña inicia hoxe os actos que nos levarán á concesión do doutoramento honoris causa para Isaac Díaz Pardo. Un home singular nunha sociedade que esqueceu valores que fan as persoas grandes, valores que ele exemplifica como a integridade, a bondade e a valentía. Valores para orientarse en ese laberinto persoal que é a propia vida e ese laberinto colectivo que é a historia. Con todos vostedes, é toda unha honra recibilo, Isaac Díaz Pardo. Vamos por aquí. Desculpa, ¿no? Aquí. Nos sentamos aquí. Eu aquí, ti aquí. Que te parece? Díxome que teño que chamalo de ti, aínda que a mí me costa un pouco, porque creo que é unha persoa moi grande. Son un rapaz novo. Claro. É miudiño. Ui. Nace vostede, naces ti, en Santiago de Compostela. Algo así como o 22 de agosto de 1920. Por menos eso me dixeron, porque eu non me acordo. Na casa da Tumbona. Na casa da Tumbona, claro. Teu pai Camilo Díaz Baliño. Sí. A tua nai Antonia Pardo Méndez. Exactamente. O teu pai era toda unha institución, verdad, Isaac? Bueno, eu non me levaba moi ben con él. Tampouco meus fillos se levan moi ben comigo, Hai menos a miña muller, claro. Pero, en fin, esas son cosas de familia, non? Era escenógrafo, era publicista. Sí. Traballaba para a empresa Fraga. Exactamente. Daí me chamo eu Isa porque era Isa Fraga, empresa de Isa Fraga. E me chamo por eso. Me chamo Isa por eso. Chamoute como se chamaba o seu patrón? Claro. Ah. A empresa Fraga era propietaria don Isa Fraga. E entonces eu era meu padriño, pero nunca se preocupou de min, Nunca. Sabes que Miguel Torga ten un conto dunha parella que lle puso a súa filla o nome da filla do xefe para ver se así lle facían un pouco máis de caso. Terminou fatal, non? Bueno, Camilo non terminou moi ben cos Fraga, pero seguiu tendo o taller dos Fraga, seguiu facendo ali cousas, porque nun principio ti debiches medrar vendo como el facía cartaces e como facía publicidade da empresa, non? Do que eran as representacións de teatro e todo demais. Na casa da Tumbona ali se montou, no ano 20, que foi no que nacín eu, ali se montou un taller de escenografía na horta, que se fixo un pabellón ali de madeira, e logo na parte baixa da casa estaba un taller de estampado do primitivo offset, ali, que se lle daba unha manivela todavía, non había motores.
E el, ali que facía exactamente? Carteles, telóns e toda esta cosa, cousa de propaganda, tal. Incluso había, se editaba tamén ali unha revista que se chamaba Luz. Unha revista que hai moi poucos exemplares, por aí me parece que teño 2. Pero bueno, se facían cosas. El vai a Madrid, volve, sigue de delineante municipal en Santiago e sigue co taller. E aí no taller pasaban tamén cousas, pasaban moitísimas persoas por ali a pasar o tempo. O meu pai se foi de aquí sendo un dos primeiros que crearon as Irmandades da Fala. Entonces había cousa do grupo de Irmandades da Fala da Coruña, que era onde tiña forza, A Coruña tiña moita importancia, porque aquí na Coruña estaba a Academia Galega, estaba a Cova Céltica, en fin, isto era moi importante. Eu non digo que non sea ahora importante, o que pasa que hai moitos automóviles agora aquí na Coruña, entonces, ali na Casa da Turmona, precisamente na Casa da Turmona, e tamén despois noutra casa que vivimos aí, foi un momento de relación con Castelao, con Otero Pedrallo, ca xente do sur de Galicia, e verdadeiramente unha parte do Partido Galeguista se concretou ali, non? Porque da Coruña viñan os Víctor Casas, viña bueno, todos que estaban aquí. Por ali tamén pasaba Ángel Casal, por exemplo, estaba... Bueno, e Ángel Casal, por suposto, xa meu pai estaba ali, incluso nunha casa, porque despois tuvimos que mudarnos da Casa da Tumbona, porque a Casa da Tumbona almercou un Don Calixto, que era un coengue que sabía moitísimo. Don Calixto decía, es el hombre más listo que en el mundo se ha visto después de Cristo. Decía as cosas. Pero vino outro coengo ainda máis listo que ele, parece que lle borreu o posto. Bueno, tuvemos que marcharnos da casa esa e vivimos no 20. A casa esa era o 37. E pasamos a vivir o 20 da Rúa das Hortas. E cando no ano 30 que ven a Santiago, que vai a Santiago, agora estamos na Coruña, que vai a Santiago Ángel Casal, pois meu pai lle deixa a casa e nós nos fomos a vivir para outra casiña pequena en Carretas, lle deixa a casa e ali é a inauguración da imprenta Nós en Santiago. Despois a imprenta Nós, máis adiante, se trasladou a Rúa do Vilar 15, que no ano 36 foi desfeita, tal e tal. O teu pai era militante do Partido Galeguista? Era militante do Partido Galeguista? E tamén por ali pasaba Luis Seoane, por exemplo, como estudiante, non? Moito, si, pasaba. Que despois atoparías noutras circunstancias totalmente distintas. Verdad que sí? Digo que despois a Luis Seoane o atoparías noutras circunstancias distintas, como me cites de Noviño. Eu conocí ali a Luis Seoane no taller de meu pai pintando uns telós, tal, e daquela época hai unha caricatura de meu pai feita por Luis Seoane, que cando Luis Seoane voltou do exilio, se veo que a caricatura esa se guardaba con tal, se emocionou con ela, a temos ali. Ti militabas nas Xuventudes Socialistas Unificadas. Sí, da área izquierda, non? Da área izquierda, eso era o PSOE de Largo Caballero ou máis? Non, máis. Cando tuve que presentar varias veces a Carrillo, e digo, bueno, está na miña dereita, porque das Xuventudes Unificadas, pero da dereita. O ambiente era moi convulso, naquel tempo, xa na rúa, se notaba verdadeiramente que había enfrentamento, digamos, social. Sí,
terminamos mal. Sí, sí, verdad. E que provocaba O aquelo? enfrentamento era grande, Que provocaba aquelo? Verdadeiramente a dinámica das diferentes formas de ver as cousas? A xuventud verdadeiramente estaba moi excitada querendo cambiar o mundo, claro, querendo cambiar as cousas. España tiña unha dificultad moi grande, non? Non había moito tempo que España perdera as colonias, Cuba, Puerto Rico, Filipinas, tal, que eran as últimas que lle quedaban. E claro, España toda estaba depauperada, non se sabía por onde salir. Este é o final do século XIX e o principio do século XX, verdadeiramente hai unha confusión moi grande, entonces, logo despois está o exemplo da Revolución Rusa que triunfa, e eso está creando unha imaxe en toda Europa de aliento. Entonces, como reacción a esa cosa, en toda Europa pois está vendo que está ganando puntos a revolución e as democracias occidentales que hundiron todas as democracias, entre elas a nosa, pois empezaron a ter medo. Entón aparecen os fascismos, que os fascismos aparecen non sendo, porque o capitalismo en ese momento está totalmente desacreditado, por un lado, e por outro lado a revolución que está triunfando en Rusia e que está candente en toda Europa. Entón o capitalismo, a través das democracias occidentales, pois está vendo que nacen uns movimentos que non son, que presumen eles de non ser nin capitalistas nin comunistas, que son os movimentos fascistas, non? O fascismo, e logo despois o novo Estado en Portugal, o nazismo, tal, que Führer o el Duce, que son eles, entonces están reivindicando as corporacións medievales, ni comunismo, ni capitalismo, tal. Presumen eles ideas. Nese clima... Entonces, en ese clima tremendo, en lo que verdadeiramente nós como a xuventude está loitando, e despois, xa se sabe, tuvimos que escapar. Pero antes de poder escapar ou non, pasou unha cousa, e é que se fixo un estatuto para Galicia. Si ou non? Hubo un estatuto para Galicia, sí. E que che parece se chamamos a Avelino Pousantelo e nos axuda un pouco a explicar esa parte da historia? Bueno. Te parece ben? Sí, moi ben. Avelino, venga usted para aquí. Ti ponte aquí ao lado disa. Para mí? Sí. Como... Seguro que claro, Happy Dog. E aquí estamos con persoas que son institucións. Xa nos peleamos no ano 36. Sí, casi. Ti presumías de que nos pelearon. Eran os compañeiros os que me pelearon porque empezaron. Anduvemos xuntos facendo a campaña pro Estatuto do 36. En unha camionetiña que nos cedeu o benemérito Ángel Casal, daquela alcalde de Santiago. Era a primeira camioneta que tuvo o Concello de Santiago, que era unha camionetiña pequena, aberta, había que subirse a cabina para soltar o noso rollo, porque onde xuntábamos un grupiño de xente, tiñamos unha megafonía daquele tempo que eran unhas boquinas de cartón, e ao que lle tocaba subías á cabina e soltabas o rollo, o máis ou menos éxito, e
así, empezamos en Carnota, depois viñamos por Muros, toda a ría de Muros e Noia, despois pasamos a Barbanza, todo o norte da ría de Arousa, zona tamén da Bahía, arredores de Santiago, hasta a víspera do plebiscito, o día 27 de xuño do 36, destináronos a ese grupo a facer un recorrido pintando unhas consignas que nos deran ali na Rúa da Troia, onde estaba, digamos, o mando do Frente Popular. E daban unhas tiriñas de papel feitas a máquina co que había que facer, as consignas que había que pintar no chan. Nós non marchamos as pedras sagradas de Santiago, pero puñeuse no chan. E ao pouco tempo empezamos ali no Camiño Novo, frente á antigua Casa de Vilas, famosa, e ali o Isá fixo unha obra de arte. Non. Unha gran estrela de 5 Non, puntos. eso foi no Obradoiro. Non, señor, non chegamos ao Obradoiro. Perdón, foi diante ali no cruce do Camiño Novo, en que uns estábamos vigilando para que non, os poucos coches que pasaban naquel tempo, que non pisaran hasta que se fora secando. Foi ali, no que hoxe frente á avenida de Vila García, que é hoxe, no Camiño Novo, con absoluta certeza. E xa fixo ali unha obra de arte. Que fixo? Unha estrela de 5 puntas. Unha estrela de 5 puntas. Unha estrela de 5 puntas cos colores da bandeira galega, e me parece que por Galicia votade sí ao estatuto. Algo así era, por decirlo isto. Que idade tiñades vos? Pois o Isá tiña 15 anos, eu tiña 21. Levolle 6. E entón, terminamos aquelo e seguimos pintando, seguiron pintando. Eu non era pintor. O Isá levaba unha cousa de distintos colores para facer cando houbera que facer unha obra de arte. O demais levaba un caldeiro de chapapote, unhas rosas e tal. Empezaron primeiro pintando as consignas, pero de repente empezan a poñer URSS, Viva Rusia, tal. E eu entón dixelle aos compañeiros, estades faltando ao que vos montaron os vosos partidos, Eso deron, non, o Frente Popular, e deron as consignas por escrito. Estas non aparecen na lista, Pero iso é a liberdade do artista. Estades traicionando isto, é algo máis. Estades traicionando a Galicia, porque isto fora ali diante do Pilar, nós salimos seguindo pintando, e diante do Pilar empezan a poñer viva tal, entón eu dixen, coño, isto é unha traición a Galicia, porque sabedes que estamos en Santiago, que é unha vila de cregos e beatas, e as beatas que veñan mañán hasta non irán á misa. Cando vexan isto, que dirán, se algunha vai votar, vai poñer que non. A realidade era así, de triste. Non nos fixeron puñetero caso. Fixeron un ratiño, tal, entramos pola Porta Faceira, Rúa do Vilar, e dentro, ali frente onde estaba a librería Galí, vexe que volvan a poñer e todos eu vindo, que peguei unha patada ao caldeiro do chapapote e acabei aquilo. Pero entón, agredironme tamén o Isá, que me agrediu. O Isá levaba uns pinceliños con cousas de color, e eu aparecín todo perdido de chapapote. Casi tuve que esfolar a cara para sacar. Levaba un checo, que era unha especie, era un sucedáneo das gabardinas, un checo xa vello, tuve que tirar con todo. Casi tuve que esfolarme para sacar aquel chapapote da cara. Isto foi aquel. Pero Isá despois para presumir tamén de machota e tal, dicir, eu tamén che zurrei. E dixen eu, mira, andou mirando con todo cuidado a ver se tiña algunha pintiña dos colores que eran os pincéis que levabas ti. Non había, era solo de chapapote. De maneira que non me presumas de matón, de agresivo.
A verdade é que aquelo foi unha aventura despois da que aqueles días que recorréramos todas as rías de Muros de Noia, Arousa, arredor de Santiago, rematou isto como Rosario da Aurora. É algo que non esquezo, porque foi así. Mira, agora mesmo a xente está polo estatuto como moi pouco. Como está a xente real, a xente que traballaba no día a día en aquel momento respecto ao que podía ser un estatuto para Galicia? Había unha cousa curiosa daquela. Nas cidades había de todo, non? E a dereita tiña a forza que tuvo sempre neste país, por desgracia para o país. Non? Pero nas aldeas, as sociedades agrarias estabanse integrando directamente no Partido Galeguista ou asumindo o Partido Galeguista porque foran os 3 diputados que saíron nas primeiras eleccións constituintes da República, que foi Castelao, Otero Pedrallo e Suárez Picallo, que viera en nome dos emigrantes, pois fixeron unha cousa extraordinaria no Congreso. Chamaba a atención que por primeira vez aparecían ali datos que nunca apareceran. Ningún diputado galego aportara os datos que xa aportaba. Por un lado, por exemplo, daba datos sobre a agricultura Gallástegui, aquel vasco que era simpatizante, era membro do Partido Galeguista, o director da misión biolóxica de Pontevedra, no que botei eu o ano e pico ali, despois. Tiñan uns técnicos que facilitaban os datos que nunca se usara. Entón, as sociedades agrarias, cada vez máis, a unha velocidade, o que non houve tempo. Se pasan de 10 anos, non triunfaría como triunfaron tan facilmente os fachas en Galicia, en absoluto. Porque sairían con forcadas, con sachos á calle, os paisanos saliron con escopetas, como saliron. O Isa chegou antes que a mí a Santiago aquel día 20, me parece, que foi o día que salían as tropas. Eu cheguei máis tarde porque tiñamos un coche para andar nas feiras na casa e nós chegamos máis tarde, xa íbades, os que fochedes á Coruña, xa estabades ali. Eu xa non vi aqueles. Ti fuches á Coruña en Castromil, chamou Ángel Casal, ademais, que xa tivera que ser dimitido de alcalde de Santiago, verdad? E como foi eso? Vamos a ver unha cousa. Non é que dimitira o Concello de Santiago, nese momento tiña unha comisión xestora, entonces non, pero tiña que dimitir a comisión xestora esa para que os partidos políticos elixiran o alcalde contra ele. Iso que se dixo que dimitira ele así, non. O que pasa é que é unha comisión xestora para recoller o Concello nun principio, pero logo despois xa. Ora, Castelao viña de Madrid, de presentar o estatuto, viña con López Bouza no coche da Diputación, pasou por a Coruña, xa estaban as tropas para salir de un momento a outro. Entonces, cando chegou a Santiago, a Plaza do Obradoiro, o que hoxe é a Plaza do Obradoiro, que todas conocíamos pola Plaza do Hospital, pois se encheu de xente, tal, e viñeron de Lousame os mineiros, tal, de Lousame, trouxeron dinamita, tal. Bueno, entonces Casal se asomou ao balcón e dixo: nosos irmáns da Coruña están loitando tal con esta cosa, hai que ir a axudarles tal. E puxeron uns castromiles para ir ali. Bueno, eu tamén levaba unha cazadora, cartuchos de dinamita que lle dou a cazadora aquela, o cheiro da dinamita. Pero claro, cando chegamos a Coruña, que chegamos aí pola fábrica de Senra, cosa que agora xa non sabedes os da Coruña, non sabedes onde está a fábrica de calzados de Senra, porque todo eso foi especulado, tal. Pero cando chegamos ali, a cosa xa habían conseguido a estación, estaban con ametralladoras tableteando todo aquilo, non había nada que fazer.
Estaba quizás moi planificado, non? Que estaba moi preparado por o bando... Sí, claro, non había nada. Con cartuchos de dinamita que se iba a poder plantarlle lume e tiralos así. Que fixeitedes? Dichedes volta co Castromil a Santiago outra vez? Non, eu volvín con en un coche que era de uns banqueiros de Santiago e o chofer, porque posiblemente sería o máis novo que había ali, e dixo, bueno, vente comigo que eu vou para Santiago. E me vin con él. Isto dos Núñez, os Núñez eran... Os que tiñan a xencia boi... Eran de Olimpio Pérez, era o chofer dos de Olimpio Pérez. Bueno, esta foi a cousa. Cando chegamos á altura de onde estaba a Xunta, xa había ali ametralladoras en Santiago, e me dixo, baixate de aí enseguida, baixate de aí, vai como podes hasta casa. Eu fui dando volta por Vista Alegre e tal, cheguei a casa, os meus pais por un pouco me matan, non avisaches a familia. Por un pouco me matan, porque estiveron preocupados que pasou con él, tal, que era outro día, non dormíamos nunca. Bueno, unha historia, porque me pregunto, se non me aconto. E Avelino, Eu cheguei un pouco máis tarde, porque primeiro, eu anduve, chegaron ali á miña aldea de San Xoán de Barcala, uns do Frente Popular que me conocían de tomar parte en estas actividades naquel tempo, e chegaban para requisarlle unhas escopetas ali a un veciño que hoxe é unha casa famosa porque preparan moi ben o bacallau, Casa Salvador. O Salvador non estaba na casa e mandaron unha filla á casa miña que queda ao lado mismo para que fora eu ali, que non tiñan, a ver se lles resolvía a papeleta, que tiñan medo, non? Entón, efectivamente, eu fui ali e dime, coño, pero ti como estás aquí? Eu, pois, estou aquí, pois estou na miña casa, estou aí. Entón, para deixar aquela xente, para que quedaran tranquilos, que eu se me facedes aí unha autorización, encargo meu de recoller armas aquí. Efectivamente, recollín como 12 de escopetas, e facíalles en nome do Frente Popular, que exhibía a autorización aquela, firmaba a cada un que recollía escopeta tal, e un paisano que era guardamontes, aquel tiña ali dous, chamábales dous Winchesters, uns artefactos que iban ser, eu creo que se pego un disparo queda a bala no medio porque estaban enferruxados. O caso é que eu xogando ca pólvora, puxenlle unha marca. E entón, co coche, que aquel pequeno ómnibus que era para traballar as feiras, alá vamos a Santiago. En Santiago, daquela, eu non vin a Casado. E había, no concello, un barullo, tiñan posto unha radio ali no salón, aquel máis importante, escoitando a Radio Madrid, e a xente pedindo uns vales para ir tomando uns bocadillos as tarcas aquelas que hai ali na Avenida de Raxoi, e de repente houve un apagón. Ese apagón serían as 10, 11 da noite ou así, un apagón. Entón, colleron o coche noso con un grupo de escopeteiros e fómonos a onde estaba o despacho da General Gallega de Electricidade, que era entonces, que era onde está hoxe o Aragonei, que era un barracón que había ali fora, e chegamos ali e dimos, non é daqui, é do Tambre. E entón eu dixenlle ao meu irmán, ollo, nós non vamos ao Tambre, mira, se fai falta, agora cando cheguemos ali, sacas a tapa do delco, tal, o coche non vai arrancar, que temos unha avería, nós largámonos. E foi a miña sorte. Ali de Negreira quedaron 10 ou 11, a cepillarnos a todos. Eu figurei no Consello de Guerra, pero vendo que iban as cousas, presentaronme na Coruña de Sanidade, tuve unha sorte que me mandaron para frente de Guadarrama, tal, e foron correndo o tempo, eu rematei incluso a guerra como sargento de automóviles para facer cartas para pasar, andar de parranda. Pois é que tuve unha vida novelesca, pero salvei por peliños.
Isaac vai para a Coruña antes de teñer o seu pai e despois aparece en Palas. É así, verdad, Isaac? Sí. Deixamos o tema. Sí. No, É así? sí, é Vostede así. lembrase diso. ¿Eh? Vostede lembrase diso. De eso, sí, como Claro. non lembrar. Foi o tranco maior da nosa vida. Bueno, ten que ser o atranco para todos. O que pasa é que se encima foi Non, así, pero é para moito uns peor. máis que para outros, non? E despois van á Praza de Lugo. Vostede vai á Praza de Lugo, a casa do seu tío Indalecio, verdad? Non, me vou para Coruña. Para Coruña, sí. Viñeron eles, o meu tío Indalecio e miña tía Camila, viñeron a buscarnos a todos esos, porque de Santiago, Puente Castro, que estaba moi ligado ca miña familia, chamou, claro, eu estaba moi comprometido con moitas cousas, porque poucos días antes, semanas antes, a un compañeiro que se chamaba Hernani, por tanto era fillo dun anarquista, tiña 2 ou 3 anos máis que a min, traballaba en platería, lle pegaron unha puñalada aos falanxistas, e lle furaron un pulmón. Entonces, os que estábamos ali, polo centro de Santiago, os rapaces comprometidos, fomos á farmacia de Víctor Muñoz, que era o jefe de falange, casado con entre paréntesis, casado con unha alemana, Otilia Ulbricht, que desfixemos a farmacia a pedradas. Entonces eu estuve procesado, bueno, primeiro me escondín, estuve medio ano en casa de meu tío Indalecio. Logo depois estuve traballando de calquer cousa en taller de pintura, de industrial, pero despois estuve hasta que me casei no ano 45, non se me olvida, non? Pois estuve procesado con un carácter, eso que eu non tiña 16 anos cando pasou eso, estaba caratulada a cousa como Díaz Pardo e outros. É dicir, que me botaban a mí todas as culpas porque xa estaba traballando, xa estaba por aí facendo cousas, xa salía o meu nome na prensa e tal e cual. Entonces, era unha persecución máis que política personal, así, non? Pero podo contar unha cousa porque faga reír un pouco a xente, non? Sí. Víctor Muñoz era un farmacéutico e a súa muller, figura Otilia Ulbricht, que era unha alemana nazi de todo, la gran raza alemana tal que va en aquel tempo todo aí temía. Pero era guapa, Entonces, a palabra que había un coengo que iba ali, él marchaba, salía a pasear o can, o Víctor, entraba naquele momento o coengo, suspeitaba. Bueno, non digas o nome do coengo. Non, Isto... é así ou non? Non digas o nome do coengo porque non é posible. Pero... Víctor morreu no asalto ao cuartel da montaña, é dicir que foi en zona republicana onde morreu. Entonces era o héroe en Santiago, tiña un cuartel que se chamaba Víctor Muñoz, unha plaza, unha calle, todo, lle faltaba unha catedral, pero gran héroe e tal, marido da gran muller, da gran raza xermana, tal, toda esa cosa. Bueno, entonces no ano 40, creo que foi no ano 40, pois fan un homenaxe ao gran héroe, pero o homenaxe o fan a viuda del, a Otilia Ulbricht, porque é a
a vianda do héroe, tal, que morreu, tal, por os asesinos, roxos, tal, todas esas cousas. Bueno, o día que se vai a facer homenaxe a ela, que con corramento, tal, pois se presenta unha señora en Santiago e dice, bueno, yo vengo al homenaje ese que le van a hacer a mi marido. ¿Su marido quién es? Don Víctor Muñoz. Don Víctor Muñoz, usted está loca. Si la viuda es la Otilia Ulbrich, la gran alemana. No, nada de eso, esa es la puta. Bueno, a pesar de todas as cousas desa cousa, o poder da Iglesia, desapareceu a calle, desapareceu a plaza, desapareceu o cordel, desapareceu todo. Eu quería, curiosamente, onte, no Correo Galego, aparecía un artículo moi bonito que o actual deán di que cando nombraron deán que recibiu unha afectuosa carta túa. Ah, sí, que me queren nombrar. Entón, o seguinte, déxame que lea. Bueno, sí, moi ben. Sí, o don José... É unha cousa moi simpática, porque di o señor Gil. As honras que hoxe comenzan culminarán o venres 26 con nomeamento por esta ben querida Universidade de Coruña coa investidura do doutor honoris causa. A miña cordial felicitación á Universidade e ao homenaxeado a quen onte louvaba o deán da Catedral de Santiago dicindo: si yo pudiera añadirle el título de canónigo honorario de la Catedral. Por favor, deixadme rematar. Canónigo honorario de la Catedral Compostelana, desde luego, merece, como pocos, el mejor espaldarazo de nuestro apóstol. Bueno, esto dio un actual coelho. Para aplaudir. Bueno, habrá que pensarlo, Canónigo, ahí tenemos uno por ahí. Me parece la colegiata. Bueno, Isaac, entón vas a Madrid a facer as Bellas Artes, non? Sí. E ali fas a carreira en 2 anos, que tiñen que ser 4, resulta que pintas moi ben. Bueno. Parece que sí, porque a cousa é que a pesar de todo gañas bolsas para ir a Italia, gañas bolsas para ir a Barcelona. Mira, no reino dos cegos, un teo cuarto, é o rei. Entonces non había nada, claro, era fácil triunfar, pero eso non hai que superarlo. Bueno, a cousa é que te reciben en Italia, te reciben en Barcelona, estás de profesor na Escola San Jordi, que mantivo o nome, ademais, curiosamente. Despois estás en exposicións en Madrid e hai casas, non? Bueno, tiña que comer, claro, porque había que meter a muller, aos fillos, a todas esas cousas, había que facer moitas cousas. Pero despois marchas de Madrid no ano 48. Por aí lín que te ofreceran participar na construción do Valle dos Caídos. Non, bueno, tiña un amigo que él participaba, él era dos que estaba convocado por Muguruza, que era o que levaba aquelo, o arquitecto. Entonces os dous habían estado nunha embaixada, non? Entonces triunfaron os deles, e claro, se levaban ben, se facían esas cousas, pero ao final, porque él me contaba a min como realizaban as cousas, e levaban ao caudillo as cousas, tal.
E o caudillo opinaba só que, bueno, aquí hai que poner 4 falangistas máis e tantos requetés e isto de allí, así se hace facía. Pero despois vin que non, que el non traballou aí, porque eu, a partir de aquela cousa, porque meu nome sonou, era moi fácil, en aquel momento pois ter así, eu era bastante disciplinado, tal, e bueno, se conquistaba facilmente a xente. Entón parece que é moi guruza e sobre, debías traer por aquí a tu amigo, porque sería bien. Entón eu me escapei, naturalmente, e me vou a facer ceramista. Pero logo despois, este rapaz, que era sobrinho de Valera, do escritor, sobrinho Julián Valera, pois tampouco non figurou despois como escultor. En cambio veu este outro, un que fixo unhas cousas ali grandes, escultor, non me acordo como se chama, e fixo as cousas, por tanto, todo eso eran unhas cousas, non tiña consistencia ninguna, ni tiña nada. Por que deixas de pintar? Por que deixas de pintar? Bueno, hai eu podo contestar de unha maneira un pouco maleducada, non? Porque me daba gana. Claro, eso está moi ben, esa é unha boa contestación, pero o mellor non é suficiente. Pero non é suficiente. Bueno, a cousa era que hai cousas máis importantes que a pintura no país. Estar vivindo de esas cousiñas, tener que pintar eso, vender cuadros e todo, non me parecía eso. Tiña algo máis de compromiso eu que para estar presumindo de eso. Claro, para vivir de tal, pues hai que presumir. Isto é moi bueno, tal, cómprelo usted. Que vai, eu non estaba para eso. E entón, ves para aquí, para Galicia, e surge Sargadelos. Como é a idea de Sargadelos? Bueno, eu primeiro se fai na horta de meu sogro, do pai das mulleres que sai, pois había uns galpós e ali empezamos a facer unha cousa con outros socios daqui, de Federico Nogueira, Pepe que axudaron. Pois fixose unha sociedade pequena, tal, e fixo unha fábrica, esa do Castro. Bueno, ao pouco tempo se fixo máis ben que a intención de estudiar os caolís de Sargadelos que había servido a antigua fábrica de Sargadelos para en un momento determinado ver se se podía recuperar Sargadelos. O Castro, como as materias primas tiron un resultado excepcional, todo foi para diante, entonces de América, isto repercutiu enseguida en América do Sur, nos galegos aquí, mira, o fillo de Camilo, fixeron isto. Bueno, veio unha persona que era Núñez Búa da lá, e dixo que había que facer o mismo en América, tal, e como eu tiña moitas ganas de poñerme, xa estaba en contacto con Luis Seoane colaborando na revista del, en Galicia Emigrante, pois me apetecía esa cosa de irme a América e montarlo. E así se montou unha fábrica en Magdalena, a 100 e pico de kilómetros de Buenos Aires, ali e tal. E posto en contacto con toda esta xente, cos exilados dali, con Luis Seoane, sobre todo con Luis Seoane, con Rafael Dieste, con Lorenzo Varela, con Arturo Cuadrado, con Blanco Amor, con Núñez Búa, en fin, esta xente, con Vilanova, esta xente importante dali, se foi pensando
en que habría que volver outra vez a Galicia. Que se vai facer en Galicia? Pois en Galicia habrá que recuperar as cousas, unha das cousas habrá que recuperar os salgaderos, habrá que... Isto é a cousa. Entonces, Luís Seoane máis eu, con esas raíces da xente que escoitamos a todo, a xente tan importante como era que colaboramos como Lois Tobío, pois se fixo o laboratorio de formas no ano 63, fixose o laboratorio de formas que a idea esa de levar adiante as cousas. Foi cando se creou os Sargadelos, se creou o Museo Carso Maside, bueno, a edición do Castro foi do primeiro que se fixo xa no ano 63. Isto foi para adiante así. Se incorporou un arquitecto que xa estuvo colaborando con nós xa desde un principio. Albalá se incorporou ao laboratorio de formas, e o laboratorio de formas por ahora vivimos Albalá e máis eu. Luís morreu. Bueno, esta é a cousa, non? E aí estás na Argentina, e se te parece, para explicar un pouquiño máis o que se vivía naquel momento a todos os niveles na Galicia emigrada que chamaban eles, en que había tanto talento que se foi de aquí, pois poden vir a axudarnos un pouquiño Maribí e Xosé Neiravilas. Maribí Villaverde. Maribí Villaverde. E Xosé Neiravilas. Viuda de Ramón de Valenzuela. E penso que a todos os que estamos aquí nos gustaría saber como era a vida ali, porque eu ás veces teño pensado en vos e ainda esta mañá me imaginaba pois a unha xente intentando conservar algo, unha forma de ver as cousas, unha forma de ver a vida, unha forma de ver Galicia, unha forma de ver o mundo que aquí, digamos, estaba por ser destruída, non? E como conservando unha chama aí facendo para intentar que se mantivera na medida do posible, non? Despois chegou, aquí. Chegou. Sí, eso era certo, exactamente, non? Aparte de eso, os galegos emigrantes que habían ido anos antes habían feito moitas cousas, moitas sociedades, en fin, que de algún xeito pois tamén contribuíron a alentar aos que chegamos despois, non? E por suposto ningún dos que fomos exiliados pensábamos en que íbamos a quedarnos ali para sempre, ni moito menos. Era unha cousa de transición hasta que as cousas cambiaran en España, porque pensábamos, bueno, primeiro a desilusión maior foi cando rematou a guerra mundial, porque todos nós tiñamos posto as esperanzas de que unha vez que rematara a guerra, que por suposto non iban a deixar os aliados a Franco aquí, é dicir, unha dictadura aquí, etc., e continuar as cousas como se nada houbera pasado. Pensábamos que tiñan que cambiar e que todos íamos a poder vir. Pero desgraciadamente as cousas continuaron e Franco aí seguiu asistido polas chamadas democracias, as democracias que de democracia tiñan pouco, non? Despois da guerra. E preferiron manter a Franco que a República pudiera voltar outra vez do exilio. E iso foi realmente moi duro para todos nós. Foi moi duro. Isaac, ali que se atopa, ti ves de aquí, de Galicia, non?
Aquí había idea da vida da xente de ali que intentaba manter aquelo da Galicia exiliada. Hombre, claro, o pai de Pío Villaverde, o pai de Maribí, formaba parte do Consello de Galicia. O Consello de Galicia era unha especie de goberno galego no exilio. Claro, eran os que tiñan en fideicomiso a representación do pobo galego que había sido elegido. É unha fórmula xurídica que se emplea en todo o mundo, non? Se emplea en todo o mundo cando o goberno foi por un golpe de Estado, foi votado fora, pero quedan os representantes auténticos que foron elegidos polo pobo, é dicir, teñen a representación en fideicomiso do seu povo. Entonces Castelao, aconsellado por Luís Tobío, que era o xurista, formou parte. Como o pai de Maribí era Concello de Esquerda Republicana, entonces formou parte xunto con Suárez Picallo, Alonso Ríos. Alonso Ríos. Con Alonso Ríos, tal, en fin, os que eran esta cosa. Isto, claro, había unha ilusión, pero a ilusión esa se foi disolvendo, os anos nos foron, todos tivemos que a esperanza de que se resolvera ben. Ali convivimos. Neira Vilas estivo na Argentina, despois foi a Cuba. Sí. Eu queria dicir algo en torno ao sentido, ao achegamento de Isá ao mundo americano. Eu non sei se Isá tivo ou non tivo antepasados emigrantes, pero sí, bueno, sei de Camilo Díaz Valiño que sí foi como escenógrafo do coro de Ruada, estivo na Argentina, no Uruguai e no Brasil. Creo que é o único antecedente, digamos, americano de Isá. Pero bueno, Isá, como el decía, invítano para botar a andar unha fábrica na provincia de Buenos Aires similar ou parecida a que el fundara o ano 49 no Castro, e alá foi. Eu creo que foi moi bo para eles o contacto co exilio, co americano, e para eles, para Seoane, para Dieste, para Lorenzo Varela, etc. Foi moi bo tamén ter un contacto, ter noticia de primeira man que lle levaba Isá. Foi un intercambio moi fructífero, porque Isá enterouse daquele mundo de exilio e eles enteraronse do mundo que Isá era, porque ademais Isá está en Buenos Aires, en Magdalena, a 108 km de capital, botando a andar esa fábrica, e como tamén atendía a daqui do Castro, viaxou algo así como 23 veces a Argentina neses 13 anos que fan entre o 68 e entre o 55 e o 68. Entón, pois, sí, foron anos, bueno, e demais Isá montou unha exposición de pintura, unha exposición de cerámica, pero además publicou varios libros. Algún día habrá que falar de Isá como home de letras, como escritor, tantas cousas que... Bueno, é amigo meu, pero o certo é que Isá publica-nos ali dúas pezas teatrais, Midas e o Ángulo de Pedra, publica unha cousa de narrativa que está por estudiar aínda, de que ten dibuxos e texto, algo así como unha presa de dibuxos e Isá de par de xente do seu rueiro, se ha tomado de personaxes vivos, pero cunha vitalidade tremenda, cunha denuncia ás veces, cunha testimonha tremenda, aquela presa de dibuxos, como lo chamamos. Ali publica unha cousa tan distinta a todo isto, que é unha discusión sobre as industrias manufactureiras. A discusión fora de verdade co doutor Antonio Baltar, pero logo levouno a unha metodización nun texto onde comparaban, por exemplo, a industria do mundo socialista, a industria do mundo capitalista co crecemento dos Estados Unidos, e había unha serie de valoracións dos dous ámbitos das industrias manufactureiras dos dous lados. Ali publica uns preciosos debuxos, bueno, fixos ali, pero publicounos despois aquí,
sobre unha acróbata, Cecilia, unha acróbata moi importante. E ali fixo periodismo tamén. El xa viña colaborando antes de irse para lá con Galicia Migrante, a revista que fundara no 54 Liseoane. El firmaba con un pseudónimo que era Santiago, sería porque ele era santiagués, Fernández, se Fernández como podía ser González ou calquera, e Ollar Novo. Ollar Novo era moi sencillo, era unha forma nova de mirar, unha forma nova de ollar, de ver o mundo e sobre todo de ver a Galicia. E xa incorporouse aquel mundo dunha maneira moi diversa. Tuvo ademais relación cos artistas argentinos, co intelectuales argentinos, vinculados a súa vez aqueles exiliados galegos. Participaba en múltiples actos culturais e patrióticos, así chamamos de maneira xenérica, en Buenos Aires. Empapouse daquel mundo, empapouse tanto que ainda cando Anísia e eu estivamos da 92 ao 93 vivindo en San Marcos, ainda Isá recordaba e cantábamos xuntos tangos con letras sobre todo aqueles máis reos, como digan lá, de Santo Discépolo, Gira Gira, Cambalache, Arrabalea, cantaba cancións caribeñas tamén, xa con outros ritmos, pero recordaba sobre todo as letras de tango e cantábamos ali en San Marcos, no Irio. Ele empapouse daquele mundo e foi moi fructífero para ele. Un día decía Eduardo Blanco Amor que estivera 45 anos en América e que fora unha maneira de perder o tempo como outra calquera. Pero como Blanco Amor, como a todos nós, era moi contradictorio, tamén dicía que o mundo americano aos galegos foi moi útil, abrirnos un novos horizontes, dernos un mundo novo, dernos unhas posibilidades enormes, sobre todo ese horizontes amplios e de visión, outra visión. E xa creo que lle pasou algo parecido, ver este mundo hermético, pechado, que sei eu, na que, a pesar da actuación durante os anos da República, e aquilo de América, sobre todo en contacto con estes homes tan valiosos, pois foi moi fructífero, foi moi interesante. Pero xa xa digo, vínculos a que nós temos estado, Anísia e eu con el varias veces. Le veo a nosa casa ali onde estaba na rúa Asunción 3035, onde estaba tamén a sede daquela organización Follas Novas, e dali veo con mi mina, creo que un par de veces, a dali íbamos comer pejerrei ao restaurante Nino que estaba na Avenida San Martín. Pejerrei era un peixe fluvial argentino moi sabroso, moi rico. Un peixe blanco. Pejerrei, sí, un peixe blanco. Esos son algúns dos achegamentos de Isá ao mundo americano. Olá, moitos anos despois Isá crea, ou algúns anos despois, Edicións do Castro, e hai que ver, publica libros de exiliados en Uruguai como Xerardo Díaz, publica libros de Emilio González López, que está en Nova York, ten contacto con Ramón Esturao de México, con Carlos Velo, en fin, cos exiliados de México, e ten contacto, bueno, ademais posibilita a vida aquí de Luisa Viqueira, filla do filósofo Xoán Vicente Viqueira, e tamén, de certa maneira, de Viviano Osorio Tafal. Todo ese vínculo de Isá con América, sobre todo en conexión co exilio. En fin, esa era a cousa. Eu ainda podría dicir máis, se me permite, se podo tirar de xis con tirón. Hai outra anécdota que eu nunca escribín sobre ela, nin o conté a ninguén. Más que unha anécdota, é unha cousa moi interesante. Moi interesante. E é que nós fomos a eu para Cuba en xuño do 61. 4 días antes de irnos para Cuba, casualmente o día que se cumpriu o 25 aniversario do plebiscito da autonomía de Galicia, que foi o 28 de xuño do 61, pois dernos unha despedida, unha fraternal despedida. Pois estaban Isá, estaba Laxeiro, estaba Seoane Maruxa, estaba Maribí, aquí presente, e Ramón Valenzuela, estaba Antonio Baltar, estaba Marica e Lorenzo Varela, estaba Núñez Lúa e outros amigos. E os tres pintores que estaban ali, que eran Isá, Laxeiro e Seoane, nada menos, os anovadores da pintura galega do século XX, estaban ali, e nas servilletas de pano, de lenzo, do restaurante, fixeron para nós cada un debuxo, que as conservamos, e iso van alá case 50 anos, conservamos, están marcadas ali no noso foguete. Bueno, Seoane fixo dous. Seoane fixo un retrato a Anísia noutra servilleta,
que dixo que non o firmaba porque os retratos salían mal. Entón non o firmaba, pero está ali, témolo. E no de Seoane, os tres son tres dibuixos preciosos, de Seoane, do Lexir e de Isá. No de Seoane, uns cantos fixeron unhas dedicatorias aparte, e está Lorenzo Varela con un fragmento dunha novela de Lajo Carpentier, como íbamos para Cuba. El, de certa maneira, naceu en Cuba, entre que se foi de pequeniño, regresou de pequeniño para acá. Hai un saúdo de Núñez Búa, hai un saúdo de Lorenzo Varela, xa o dixen, pero de Marica tamén, hai un saúdo de Maribía, de Ramón de Valenzuela, e hai un saúdo de Isá, a parte do dibuixo del no de Seoane, que di Decálogo. Decálogo quere decir que el pensaba ir a Cuba. Pero ben, ocurre que un ano e medio despois eu traballaba no Ministerio de Industrias e ocurre unha situación. Ali daquela, pois, o país queríase desarrollar, que estabanse comprando moitas fábricas, moitas industrias, pero os compradores daquela, que despois sí serían moi competentes para litigar ou para discutir cos proveedores, daquela non tiñan experiencia ninguna, pensaban que todo o mundo era bota. Entón comprouse unha fábrica de louza, que se vai instalar en Isla de Pinos, unha illa de 3.000 km que está ao sur de Cuba, que se chama Isla de Pinos, que agora se chama Isla de la Juventud. Bueno, o caso é que hai uns caolíns ali, parece que bastante bons, iban a instalar a fábrica ali. Pero ocurría que coa fábrica comprada en Italia non viñera a documentación. E logo os técnicos que había ali, que de cerámica tampouco sabían moito, que trataban de poñer a andar aquela fábrica e era imposible, non había maneira. Entón, un día falando co viceministro de Industrias, Santiago Riera, amigo da Nixa meu, que xa coñeceramos en Buenos Aires, cando dirixou o 26 de xullo aí, que era un home máis exiliado da represión de Batista, dixen: "Oi, Santiago, que hai unha cousa. Eu teño un amigo que é creador de industria cerámica, vive de industria cerámica de hai anos, agora está na Argentina, atende 2 fábricas, en unha Galicia, está na Argentina. Eu non sei se ele podería vir ou non, pero sería o home que podería, en todo caso, botar a andar esta fábrica." Moi ben, vou dicir ao Che. O Che Guevara era o ministro de Industrias. Dixo yo ao Che, e Che dixo: "Pois sí, sería bueno, porque eso non é... A ver, contraten a ese ingeniero a ver como pode botar a andar esta fábrica." Entón, eu escribo a Isá Magdalena a ver en que condiciones podría vir a Cuba. E que Isá Magdalena, primeiro que di, condicións, eu non cobro nada por ir a montar esa fábrica agora, si é que se pode montar. O único que quero un aloxamento mínimo é unha mantanza mínima, nada máis. Moi ben, comuniquei a viceministro, dixo yo ao Che, dixo: "Pois moi ben, contraten ao señor Díaz Pardo, chámenos inmediatamente, o visado, pasaxe, todo ese que veña para aquí." E incluso ocorreu outra cousa, derivaron o tema xa a descentralizando, xa non quedará a nivel do ministro toda a atención, e do viceministro, pasar na industria cerámica. A industria cerámica que había ali, pois non sei, faría pratos, tiñan ademais incorporada ao problema de sanitarios e todo, que era a cerámica que había. Pero había un técnico ali medio atravesado, era un ceramista individual, é dicir, facía pezas individuais, non moito na industria, non creo que tivera que ver. Pero debíase sentir celoso de que, porque ele non podera facer nada tampouco con esa fábrica, con esas máquinas, debíase sentir celoso algo así, que entón presentoume un cuestionario para que eu mandase a Isá, nada menos preguntando unha serie de cousas sobre a industria cerámica. Isto é unha vergonza, este home que non sabe nada, que fai uns cacharros el, modelándose el, e que fai unha pregunta, nada menos que iso. Estiven dudando se lle mandaba ese cuestionario a Isá, non. Pero finalmente mandeixo. E Isá contestoulle como se fora un escolar de 12 anos. Contestoulle con unha humildade tremenda. Cales son as propiedades físico-químicas do caolín? E Isá contestoulle tranquilamente. Cal é o problema do proceso de porcelana? Que ninguén lo sabía. Isá contestoulle que eran 7 ou 8 preguntas máis, e Isá contestou Magdalena humildemente. Con esa humildade, se outro enfadase, comigo non se enfada, viña do outro, pero eu era un simple intermediario. Aquí está o cuestionario. Bueno, moi ben, eso creo que ningún ministro se enterou de que mandara ese cuestionario, que non facía falta ningún. O caso é que dali a pouco o Che dille a Riera, o viceministro, dille ao teu amigo que non imos traer a ese enxeñeiro aquí, porque xa quedou demostrado que esta fábrica non hai ninguén que poida botar a andar. Esta foi unha estafa dun proveedor italiano
que nin mandou a carta tecnolóxica, a documentación ni nada, e as máquinas lleváronos unha por unha cousa, outra parte, podían ser aproveitadas por outras industrias, pero nunca houve ali, nunca se montou esa fábrica. Eu sentino ben, porque agora hemos tido aí xa 3, 4 meses, non sei que, na Habana, pero non foi posible. Claro que a Isá, bueno, unha vez, recordo que lle mandamos a Nisha e eu, estábamos co uniforme de milicianos, con os fusiles automáticos aí, un pouco de fotografía, e ante na fábrica de tractores mandamos unha copia a Isá, dame envexa, está descuidando e aquelos ves que se dame envexa esta fotografía, dicíais. Ben, Terinda Isá, moitos anos despois, iba a ir a Cuba, el con Mimina e Luis Seoane con Maruxa. Lamentablemente a morte de Seoane pois frustrou aquelo e nada máis. Eso era chegar a Isá a uns aspectos, que habrá moitos máis, do mundo americano, do seu achegamento á cultura americana, ao conocimiento americano. El dominaba moi ben o problema da conquista, da colonización, interese moita cultura precolombina, de mayas, de incas, de aztecas, de todo aquilo. Un home, como dixe un día de Lorenzo Varela, un home de América, e Isá era tamén un home de América, además de ser un galego, rotundamente galego. Eu non sei se metín todas estas cousas así seguidas, se ves que preguntar algo. Non, eu somente vexo que estamos falando dunhas persoas irrepetibles e dun mundo irrepetible. Decidir ir a montar unha fábrica a un goberno e pedirlle simplemente manutención e comida, quero que me digan un ingeniero de alta cualificación que agora mesmo faga nin o mínimo de eso. Pero, en fin, deixemos pensando... Esa resposta era así porque era Isá Díaz Pardo, pero eso ninguén. Daquela nos estamos contratando, eu che digo porque estamos en relacións internacionais, eu traballo en relacións internacionais do Ministerio de Industrias. Nos contratábamos expertos en diferentes ramas, química, mecánica, un montón do mismo de países socialistas europeos que de México, que de moitos lugares, e cobraban moi ben. De maneira que o xesto de Isá a mí non me sorprendeu. O xesto propio de Isá, eu conocía a Isá dos 6 anos que compartimos en Monos, a mí non sorprendeu aquel xesto, pero certo era iso. E non chegou a ir eu, se che digo, lamentei doblemente, lamentei por non ter un amigo uns cantos meses que deixara había 3 ou 4 anos cerca ali de nós, e lamentei porque pola estafa que lle fixeran por esa fábrica que non pudo botar a andar na Isla de Pino, na Isla da Xuventude. E quedamos en coñecer a Che Guevara. Si me deixas, les conto hoxe ven no periódico que morreu con 99 anos Cimorra. Clemente Cimorra. Cimorra era irmán de Clemente Cimorra, que o conocichedes vos. Sí. Que sempre andaba con aquel outro que morreu atropellado. Un gran xornalista asturiano. Como se chamaba o outro? Clemente sí conocí, non? Clemente Cimorra era un Clemente Cimorra era un gran xornalista e autor dun libro sobre os xitanos, era moitas cousas. Autor dun libro sobre os xitanos incomparables. O irmán que era o director de español, emisión de español de Radio Moscú, morreu aos 98 anos. Pero con este motivo sería ben recordar Clemente Cimorra. É unha pena que non se sepa, que non haya un libro que recolla todas as cousas. Hai tantas cousas que facer no exilio que creo que na biblioteca esa do exilio temos proyectado xa. Sí, hai un libro de Cimorra, aparte dos teus traballos, pero decía que hai un libro incomparable sobre os xitanos. Moi bon. Sabes como morreu Clemente? Morreu nun banquete. Morreu porque non dormía, tomaba pastillas para dormir, e como non dormía, tomou un día o frasco inteiro e morreu, non desapareceu. Bueno, pero hai unha anécdota creo que porque se reíron un pouco de Clemente. Clemente Cimorra chega a Buenos Aires e en Buenos Aires ten unhas tías, sin nada. Todos os exilados que chegaban viñan derrotados, non tiñan. Entonces vai a xunta as tías e vengo de España, tal, de España, tal, allí donde as tías estas, hai de todo, había de todo, as tías.
España, sí, claro. ¿Y qué hacías tú allí, hijo mío? Pues mira, yo estaba en la zona republicana, donde violaban a todas las mujeres y los curas también los violaban y esto, claro. Y bueno, y él decía, ¿yo qué hago aquí con estas tías? ¿Qué van a decir cuando...? Y tú, hijo mío, ¿tú qué hacías allí, hijo mío? ¿Qué hacías? Pobrecito, ¿qué hacías tú allí? Pues yo me dedicaba a violar mozas. Oye, y se marchó. Contou unha braille. Eu entraba nun convento que había a violar monxas nun convento. Non me acordaba, contou unha braille. Momento ideal para que nos axuden a seguir un pouco máis os outros grandes protagonistas da historia. Mimina, sube, veña. Mimina non quería subir porque decía que estaba moi enfadada con este home que todo di que non ten importancia, que verdadeiramente non pintaba nada ben e por eso deixou, que non montaba nada en fábricas e por eso iba a Cuba. En fin. Eu quería decir sobre Mimina que Mimina foi unha colaboradora permanente en todas as fábricas. Ela foi a que se ocupaba dos esmaltes, de toda a serie de cosas, porque aparte de, falouse pouco de toda a obra das fábricas, non? Aparte da porcelana, que por certo pois era unha porcelana barnizada, porque unha vez que saliron os lavaplatos había que ter xa un estilo de remate de toda esa obra que non tuvera alteración ninguna cos ingredientes que se poñían nos lavaplatos. E entón pois se fixo inmediatamente todo decorado baixo barniz. En primeiro lugar, nas fábricas non se utilizaban calcas como en moitas fábricas, non? Es dicir, as calcas son os trociños con flores ou con historias ou que sea, con dibuixos que nada máis se colocan así molladas e despois se coce e ao cocer quedan impregnadas aí. Pero iso non é unha cousa ben resolta porque coa manipuleo dos lavaplatos pois deteriora todo ese decorado. E entón eles fixeron os decorados baixo barniz. Se fixo, non? Bueno, todo iso é unha tarea bastante complicada e ademais pois hai que facer un personal que pouco a pouco pois vaya sendo capaz de decorar tan magníficamente como está decorada toda, sobre todo despois o desargaderos, non? Pero Isaac, en primeiro lugar, é a persona, agora estou tomando un espacio de tempo porque non tuve tempo antes de contar estas cousas de Isaac, que é a persona que máis sobria que eu coñecí, eso para empezar, que non erguíase cedo, poñíase a traballar cedo, pero a noite nunca se sabía cando remataba, non tiña horario, o seu horario era infinito, non? Evidentemente, traballar, pero tivo sempre como colaboradora fundamental aquí presente, non? Porque Mimina todas esas pezas de adornos, de colgantes,
de pulseiras, de toda a serie de cousas, todo iso era a creación de Mimina. Mimina colaborou moitísimo sempre con todas as cousas de Isaac. Ela non estuvo sempre permanentemente pero iba e viña moitas veces tamén. E se estaba aquí, traballaba aquí na fábrica, e se estaba lá, traballaba en Porcelanas de Magdalena. Así que ela sempre estivo frente de toda esa cuestión. Isaac, evidentemente, tivo unha dedicación total. Pero co xabrón que lle estás dando a ela non vai haber que aguante de fora. Que malvado eres, que malvado. Eu quería preguntarlle a Mimina unha curiosidade. As persoas, todas, en calquera circunstancia, en calquera situación, nacen, se desenrolan, teñen fillos, viven, e hai unhas que se preocupan, ademais, polas cousas que pasan, polo seu entorno, e hai outras que non. Que cree usted, despois de tantos anos, decíamos antes que, bueno, que a experiencia é o que verdadeiramente pode explicar eso, que leva a persoas como vostede, como Isaac, a preocuparse do mundo, ademais de preocuparse das cousas, dos fillos, da vida particular, dos cartos que se gañan sendo moi bon pintor e tendo moi bons clientes, da vida que se pode levar cómodamente en un sitio se te esqueces da política e da xente. Que é o que fai que un decida ir por un camiño ou por outro? Sei que estamos nun momento moi alegre e tal, non escoita ben, pero quizás nos pode decir. ¿Qué fue lo que te decidió ir por un camino o por otro en la vida con...? Bueno, la admiración que sentí hacia él. ¿Qué para ti? Pero non oigo. No, oye, pero Camilo e Xosé nos poden axudar. Sí, estamos en eso. Bueno, eu creo que Mimina acaba de contestar perfectamente o que decías. Acaba de decir a admiración que sentía por él. Realmente Mimina é unha rapaza nova, aspirante a pintora cando coñece a Isaac. Ve que hai un gran talento nel e se enamora profundamente del. E todo o que fixo na vida, e todo o acompañamento da obra de Isaac, pois é realmente polo que acaba de decir, por unha pulsión de auténtica admiración hacia él, que co paso do tempo e despois de contratempos, de vitorias e de derrotas, pois sigue hoxe mantendo viva esa admiración por él, que é realmente fermosa, non? Contestei por ti, perdona. Bueno, os fillos, a muller e os fillos teñen que falar de min, porque senón andamos a pau. Digas algo, si quieres. Pero hai que descontar esa guerra interna dos matrimonios. Que del non puedo hablar, porque me corta. O tengo que contar mentiras. Pero di algo, venga. Porque ahora falaba ben de min, pero en todo o camiño que viñemos de Santiago non parou de atacarme. Como Dios manda, eso non me Tontería. Camilo, falamos do teu pai como empresario. Sí. Empresario innovador, años ademais. viviendo con él, pero Bueno, él me corta. Sí, está Mimina... Si algo digo de él, me corta. Si digo mentiras, es peor. Si digo la verdad, dice que estoy hablando igual que si fuera un catálogo. La última vez que presenté un libro me cortó la mitad. Yo tengo mucho que hablar de Isaac. Son 60 y tantos años conviviendo con él, trabajando juntos, llevando una vida muy intensa de trabajo, admirándolo profundamente y claro, pero yo de él no puedo decir nada porque es cuestión de divorcio. Llega a casa y me da una paliza. Y como mal tampoco puedo hablar, pues estoy callada. Estáis vosotros ahí, que a vosotros la paliza no os la va a dar. A ver si...
Mimina, para Ese que eso... no oyes. Y a lo mejor podía decir muchas cosas porque oyes mal y no te ibas a enterar. Por si acaso un pescado. Sí. Si quieres empezar a falar mal de él, podes ir aí a unha tele destas de ahora e seguro que bueno. Isaac, que tes que decir a eso que te acabo de dir? É verdad que si fala ben é un catálogo e que si fala mal é motivo de divorcio. Non, que va, non. Todo ironía. ¿Qué? Bueno, pois, logo de que el monta o castro, como decía Mariví, perdidas as esperanzas de recuperar unha democracia neste país logo da Segunda Guerra Mundial, el, despois de haber coñecido a todos os exiliados no taller do pai, empeza a ter unha relación epistolar e colaboraciones co exilio a través da revista Galicia Emigrante con Seoane. Empeza a ter, se escribe con Núñez Búa e empeza a ver que o anima a facer unha fábrica na Argentina. Entonces empeza a ver a posibilidad de ir a respirar un poquinho de aire fresco a outro país que non estaba tan contaminado coa ditadura que teñamos aquí e onde estaba a flor innata da cultura galega, exiliada, había fuxido toda, ¿no? Pero detrás de todo eso había a idea de intentar mandarlos a todos por aquí outra vez, ¿no? Entonces, allí fui con él, estuve todo el tiempo con él en Argentina, ayudándole a montar el taller de decoración. Conocí a todos los exilados, que luego fue trayéndolos a todos, a Soane, a Lorenzo Varela, a Dieste, a Arturo Cuadrado, a Núñez Búa e un etcétera largo, ¿no? A tentación de conectarse con ese extraordinario grupo de amigos de Seoane, el reconoce que é unha tentación, as presións que o réximen exercían sobre a fábrica do Castro en forma de inspeccións de facenda, inspeccións de traballo, que se iban salvando como se podía, o peche dunha exposición en Ferrol, un lío que hubo cos caolíns, que lle venderon os caolíns aos alemanes, e non lle querían vender os caolíns ao grupo Rosenthal, non? E non lle querían os alemanes ceder caolín aos fabricantes español, motivou que ele, un grupo de fabricantes españoles, se presentaran no sindicato de Madrid, montaran un Cristo e ao final conseguiron unha cuota de caolín, pero senón non lles deixaban caolín. Todo eso lle dou moito asco e decidiu coller aire fresco e marchar para a Argentina. No, el que ademais quería tener contacto con todos los exilados, es lo que quería. Y tuvo que hacer algo y montó la empresa de porcelana. Entonces, para poder vivir, montou unha industria que tamén detrás xa se escondía Sargadelos. Estaba a idea de Sargadelos aí, soterrada pero viva, non? E había que aprender moito, había que facer fábricas e aprender moitas técnicas para que Sargadelos se pudese un día restaurar con dignidade. De feito, ele en Buenos Aires, invitado polo Centro Coruñés no ano 55, presentado por Núñez Búa, dá unha conferencia xa sobre a cerámica de Sargadelos e publica na revista de Galicia Emigrante algún artículo sobre a antigua cerámica de Sargadelos, non? E todo foi unha roda que empezou a andar. A súa relación co exilio, con Seoane, con todos os exiliados, Dieste, Varela, etcétera, todos eles, falan de que había que recuperar Sargadelos. Entonces, Madalena sirve como ponte que despois se traslada ao Castro a experiencia de Magdalena, se traslada ao Castro totalmente e había que utilizar o Castro como catapulta para chegar a Sargadelos, non? O sea que detrás dese túnel estaba xa Sargadelos, non? Vivía. O exilio quería eso, crea o laboratorio de formas a entidade que fai posible que se restaure Sargadelos, non? Eu acórdome dunha conferencia unha charla que fixo Isaac no Centro Galego, precisamente na biblioteca, Luego se trajo a Lorenzo, onde expoñía pois todo o que querías facer respecto á fábrica. E entón se trataba de conseguir pois accionistas pequenos ou regulares ou máis grandes para que se entusiasmaran con esa idea de ter unha industria galega de grande calidade, non? Que tuvese un gran prestixio
e que de alguna maneira pois os argentinos se sentiran moi satisfeitos con esta industria. De feito, pois Madalena tivo unha repercusión importante en Bos Aires, non? O mellor comercio de Bos Aires pois tiña a porcelana de Magdalena, evidentemente. Despois para... Quería decir que eu coñecín moito a Ramón de Valenzuela, Claro, o marido de Maribí Villaverde. Y claro, yo conoceu a Ramón de Valenzuela. Como no íbamos a conocerlos e traballamos juntos? Porque era o xefe de ventas en Buenos Aires de Magdalena, que está falando Maribí. Nos deu clases, non? E el conseguiu que Magdalena entrase nos mellores establecimentos da capital federal, Jarros, a tenda Gati Chávez, La Piedad, etc. Evidentemente, sí. Eso é certo, sí. E Magdalena, pois, aparte de que alcanzou un gran prestixio na República Argentina, con unha porcelana moi fina, moi do tempo, non? Convertiuse nunha especie de la Meca. Non fagas propaganda comercial, Non. Todos os galegos que viñan da terra, iban a parar ali. Había unha inquietud ali de falar con Isaac, con Seoane, con toda esa xente, e todos iban a Madalena. Había a ver que pasaba a Madalena, era unha especie de la Meca, non? Entre eles, por exemplo, Otero Pedrallo visitou a fábrica de Madalena no ano 59, non? E hai unha anécdota moi curiosa del que dice: aló polo Castro non vai naide, e aquí Madalena ven Otero Pedrallo con 100 personas de Buenos Aires, non hai profeta na súa terra, dice. Bueno, al Castro iba mucha gente. Despois. E Xosé, pode explicarnos algo máis do Isaac artista do que nos falou xa tamén Neira Vilas, verdad, Xosé? Bueno, eu non me gusta nada chamarlle artista. Prefiro a palabra creador, porque me parece que o todo o universo global, total, que supón Isaac e a súa obra, o término artista é un término que non expresa ben o tema. Para mí un artista é un intérprete. Mozart é o creador. Mauricio Pollini, por exemplo, é o intérprete. O intérprete, digamos que está subrogado sempre, o artista está subrogado ao creador, porque é un intérprete. Entón, Isaac non debemos de chamarlle nunca artista. Incluso o término artista non define ben toda esa amplitude de obra, toda esa polifacecia del, non? E incluso sempre que nos decimos Isaac artista, inmediatamente pensamos en Isaac pintor. É nada máis certo, nada máis incerto, porque penso que a pintura foi unha das grandes facetas creativas de Isaac, pero non a única e, sobre todo, non a máis importante. Isaac é unha persona que se forma como artista, que ten unhas etapas clásicas, renovadora, etc., pero que hai un momento en que rememora un pouco a República. Hai un momento nos anos 40, na segunda parte dos anos 40, que ele está añorando a creatividade da República, o arte na República, as vanguardas artísticas na República, todo ese mundo que estaba en Bos Aires. Entonces, aí é cando Isaac supera a pintura. É un momento en que Isaac, él dice que deixa a pintura porque está cansado de retratar aos ricos e que lle cansaba aquilo, non. Realmente él se dá conta de que está nunha época que anda que vive nun país que está pechado, está oscuro. Él sabe que ten que facer un arte que responda realmente á época en que vive. E para iso se vai a Argentina, para reencontrarse ca República, para reencontrarse ca vanguarda, para reencontrarse cas súas fontes creativas. E ali, co reencontro das vanguardas, sobre todo ca conexión con Seoane, é donde Isaac supera a fase de pintor. Sabe que hai que facer outras cousas, sabe que hai que facer un arte comprometido. E cal é o compromiso que ten o artista no século XX? Cal é o compromiso? Naturalmente o de cambiar o mundo,
é un compromiso social, é o compromiso das vanguardas. Isaac deixa a pintura, supera a pintura e se mete a facer deseño industrial, deseño cerámico, nada máis que para ser un home do seu tempo, para ser un home que ten o compromiso como primeira liña de batalla. Pero que pasa aí? Que ele é unha persona dunha creatividade tan grande que non se queda só na cerámica, claro. Todo ese universo que ten o fai aparecer por moitos sitios, non? Fai ilustración, fai deseño industrial, el non só é un creador artístico, non só é un creador de formas artísticas, de formas prácticas, é tamén un creador de formas científicas, de formas técnicas e de formas económicas. Iso é moi importante dele. É dicir, que é un creador total, é un creador global, é un creador que non podemos decir que é un pintor, que é aquelo, non. Isaac crea un tinglado tan grande, tan rico, tan no seu tempo, e tan diferente, que realmente unha das pezas non pode convivir sin a outra. É todo un armazón o que hai aí, que é a obra dele, non? Ahora, a xente cando dice Isaac artista pensa na pintura, pensa nos seus grandes cadros, na concerto de Zanfoña, nos Afogados, etc. Pero eu creo que a gran obra creadora de Isaac, como ven ustedes, teño unha organización de prensa e propaganda. De casta le viene al galgo. Dame un minuto, Renato. Penso que a gran obra de creación de Isaac non é a pintura, é Sargadelos. Sargadelos é onde Isaac pon en práctica toda a súa explosiva creatividade, onde pon en práctica toda a súa teoría argallada coa conexión cas vanguardas, e onde nace por primeira vez, creo que no mundo, unha das teorías deseñísticas máis personales e máis innovadoras, que é a teoría da diferencia e a teoría, o sea, do deseño da diferencia. É dicir, Isaac en Sargadelos pon en práctica as formas non que funcionen, non só que funcionen, sino que transmitan. É dicir, as formas do compromiso. É dicir, supera a pintura e cando fai diseño supera o racionalismo, supera o funcionalismo. E Sargadelos é a expresión máxima dese novo mundo, que empeza a considerar que as formas non só deben de funcionar, non só deben de ter unha función, digamos, de utilidade práctica, sino que deben de ter a capacidade transmisora de moitas cousas, entre outras do sitio, do lugar donde naceron. Ese é o gran achadego desa. Pero además que por si fora está fastidiado, ocurrir en Buenos Aires e nada máis que en Buenos Aires. O fermento, o lugar idóneo era Buenos Aires. Esa é. Pois que por si fora pouco toda esa obra que entregou a vida inteira a facer, pois chegou un momento que non lle parecía que era suficiente. Entonces pensou en facer un editorial, que para mí eso é importantísimo. É dicir, como sabedes, houve durante moitos anos en París Ruedo Ibérico, que publicaba unha cantidad de libros que logo iban pasando subrepticiamente aquí, e que axudaron a moita xente a tomar conciencia de cousas, non? E el, cando Ruedo Ibérico xa non tiña función, porque xa a xente podía mercar os libros máis ou menos libremente aquí en España, pois pensou que era o momento de, penso eu, vamos, se me ocurre a mí, de facer unha editorial para poder publicar todos os libros que algunhas imprensoras, que moitas galegas
medoñentas non se animaban aínda a publicar unha serie de cousas. E Isaac publicounas todas, sin ter en conta se iso era rentable ou se non era rentable, se había suficiente cantidad de compradores de libros como para facer todo eso. A mí pareceme que esa obra de Isaac coa súa publicación de libros é unha laboura moi grande e moi importante. Está falando de Xordo Castro, Mariví. Se pode falar tamén, por exemplo, de o Seminario de Estudios Cerámicos. Podíamos falar no 70 de inauguración do Museo de Arte Galega Contemporánea Carlos Maside, do 77 do Instituto Galego de Información, do 78 co apoio definitivo ao Laboratorio Xeolóxico de Laxe, ese que creou no seu día Isidro Parga Pondal, e que despois Isaac recolleu, sistematizou, posteriormente integrou dentro do que sería o Seminario de Estudios Galegos, co mandato de repoñer o que se espoleou no 36. No 36 o nivel de coñecemento de eidos importantísimos da intelectualidade e da cultura galega estaba aquí. Recollamos todo o posible do que había ali para que no 78 teñamos un punto de partida por donde seguir. Podía ser algo así, como se podía explicar o que era o Seminario de Estudos Galegos. En realidade o 36 existía. O de 78 recolle todo aquilo, verdade, Isaac? O se intenta. El colaborou con Seoane na editorial Citania xustamente para publicar un libro sobre Isidro Parga Pondal que se chamaba O Coñecemento Xeolóxico de Galicia. Colaborou tamén na publicación de outro libro sobre o coñecemento agrícola de Galicia de Cruz de Gallástig Unamuno. E moitos máis libros máis que colaborou el en Citania con Seoane, non? E podíamos tamén falar, por exemplo, de títulos de artigos en Galicia emigrante. Es urgente un plan económico funcional para Galicia, Galicia país rico para gente pobre, ou un escoiten a ver si soa, si está ou non de actualidade, ano 54. Economía extractiva en Galicia a favor de intereses extranjeros facilitada por el oportunismo centralista. Ala. Bueno. E agora, si les parece, vamos co hoxe, e aquí temos a Beatriz Gómez Amigo, da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. E aquí terminamos algo así como círculo, si lles parece ben a todos vostedes. E o círculo ten unha imaxe. E é unha imaxe que se ten que agradecer tamén ao Concello da Coruña. Un día, Lois Conchero e Manolo Rivas caminaban polo Campo da Rata e vían o lugar onde foran fusilados tantos homes, supoño que tamén mulleres. No momento en que se produce o golpe militar do general Franco, e pensaron aquí había que facer algo. A partir de aí hai un contacto con Isaac, co Concello da Coruña. Como surde exactamente o monumento do Campo da Rata, Isaac? Bueno, Paco Vázquez me pediu que había que facer unha cousa por ali, e bueno, eu fixe un pouco ali, non? Que todos fixeron os canteiros, pero o diseño de todo iso fixeche unha cousa ali, porque ademais o sitio onde estaba verdadeiramente ali fixo este escultor un campo de monolitos ali de... como se chaman de esto? Manolo Paz, non? De? Manolo Paz, non? Manolo Paz. Pero son... Menires, non? Unha especie de menires ali, e está moi ben eso, claro. Entón había que molestar, non había, que se fixera ali non había que molestar. Entón é mellor facer unha cousa parecida a un monumento megalítico, así, de unhas pedras amontonadas. Non, mas isto é unha cousa de... se fixo esa cousa, pero
Por ahora sí, non me estiraron. Non me estiraron. Non me estiraron. E o Ateneo Republicano, pois, o cuida moito desa cousa. Bueno. E a Comisión desenrola un Aragón que podría ser algo así como a recollida do testigo que se mantivo durante todo este tempo con todo este traballo inxente de tanta xente e tantas vidas e tanta enerxía, non, Beatriz? A ver, nosotros tanta xente con tanta historia e con tanto que contar realmente, nosotros o que agora intentamos facer é intentar que se seiba a verdade, que se pare xa, que se evite tanto silencio que agora obligou a tanta xente a calar a boca. E esas pedras que dice Isa representan precisamente o silencio. Un poquinho máis alto para que oiga a xente. Como a Isa casi non se lle escoita, e teño a voz tamén bastante baixiña, pois dentro de 40 anos eu falarei como Isa este máis. Pero bueno, decía que entre tanta sabiduría e tanta historia, nosotros o que realmente intentamos que se saiba a verdade e que se rache con tanto silencio de tantos anos. E claro, o sitio máis representativo precisamente aquí na Coruña é precisamente o monumento que diste que só te dedicaches a diseñar, pero bueno, chegou a mundo. E bueno, nosotros é que intentamos un poquinho sensibilizar a xente. A veces a comisión esta naciu con idea de investigar tamén, remexer un pouco no pasado, tamén denunciar realmente o que pasa nesta cidade e o que está pasando no país. Entón, bueno, nosotros nos apoyamos moitísimo na historia, no que Isa pode coñecer, como Xosé, como Malví, como Abelino. Entón, o que pretendemos é que eles que son víctimas, que todavía están aí, que todavía poden falar, pois nos conten o que saiban precisamente para que xente da universidade, xente do común, digo universidade porque outro día concretamente tivemos un debate e un rapaz preguntoume, bueno, estábamos falando sobre os campos de concentración en España e concretamente en Galiza, e díxome, hombre, non te pases, en Galicia nunca hubo campos de concentración. E dixo que pena que un rapaz da universidade teña que decir eso. O sea que realmente hai moito que facer todavía contra o silencio, precisamente. Isa, non nos deixes con silencio, pecha o acto, por favor. Pechamos. Que te apetece? Non, está ben. Pois aquí estamos. Dinos o que vexas de todo o que falamos, con que crees que te poderías quedar ti, con que crees que nos podemos quedarnos? Comigo? Sí, contigo. Comigo? Sí. Comigo? Estades pobriños. Non queres pechar de ninguna forma, non queres decirles algo? Bueno, moitas gracias, decirles a todos por aguantarme, por tener que aguantarme a min, é o único que se pode decir, sobre todo os que viñeron de fora, iso é heroico, iso é heroico, pero, bueno. Se queres pechar con chaves, deixe yo. Sí, eso con chaves. Se queres pechar. Hai que agradecer a Universidade da Coruña, verdadeiramente, non hacia min, hai que pensarlo, hai que pensar de que eu son moi vello, que todas estas persoas que eu falei de Argentina, porque claro, con estes dous que quedan aí, que estiveron na Argentina, estes son novos, que están na cousa, pero estes outros que eu falo de Lisboa, de Luisiana e tal, máis ben eran xentes das que todos recollimos. Estamos nun nivel, nós estamos nun nivel que somos máis ben beneficiarios deles, desta xente.
Bueno, entonces eu son un máis vello que estes dous que quedan aquí. Bueno, pois porque todos os demais morreron, aquí non queda ni Dios, todos. Entonces, claro, a xente se acorda deste, porque estivemos recordándoos a esta xente. E ainda hoxe tuvemos unha cousa, un acto en Pontevedra. Entre as cousas que hubo que decir, que recordar, é que con independencia, porque era na cátedra Filgueira Valverde, estaba toda a familia Filgueira Valverde, estaba na mesa estaba comigo Fernández Albor, esas cosas, había que ter certa prudencia para falar de cousas, pero con independencia de Filgueira Valverde, dos intelectuales Filgueira Valverde, no franquismo, durante o franquismo non quedara ningún. Os outros estaban no exilio, os habían matados, porque había xente moi importante, pero estaba caladas, non? Estaba calada, o Otero Pedrallo mismo, que era moi importante, pero tuvo moitos problemas. Eu conozco moitos problemas que como se librou el dunha condecoración, Otero Pedrallo, o que tuvo que mentir Otero Pedrallo, como bon que era, para non recibir unha condecoración que lle querían dar de Madrid xa ao final do franquismo, tal. Bueno, pero esas cousas mellor non fala. Bueno, entonces o que pasa é que verdadeiramente o que está privando hoxe de o que se fala de Luis Seoane, se fala de Rafael Dieste, se fala de Varela, de Blanco Amor, verdadeiramente, e todas estas son as xentes que estaban no exilio. Isto é importante, non? Bueno, entonces eu quedei vivo todavía, estou vivo todavía, parece, non? Nunca se sabe. Nunca se sabe. Pois recibo estas cousas, recibo este homenaxe, estas atención que tengan, pero recibo pensando en que non é a min o que é a unha xeneración da que eu estou vivo, e nada máis. Isto é o que tendría que dicir. E agradecerlles en nome dos mortos, que xa que eles non poden falar, polo menos falar que os mortos importantes, pois agradecer ese homenaje que se lle fai. E sobre todo que agora que xa Franco non ten ese honor, pois é mellor recibido. Xa que lle quitaron a Franco, pois polo menos é máis fácil recibilo. Bueno. E bueno. Muchas gracias. Moitas gracias por ter estado aquí e creo que todos o único que lles podemos decir a estas persoas é gracias.